A Real Academia Galega decidiu dedicarlle o Día das Letras Galegas de 2018 a María Victoria Moreno, unha escritora de literatura infantil e juvenil galega. Anagnóris é considerada a súa mellor obra, publicada en 1988 originalmente na colección Árbore e posteriormente na Costa Este, ambas as dúas da editorial Galaxia. Anagnóris é a historia de Nicolau Arís, un adolescente de 17 anos que, afectado por diversos problemas persoais, decide marchar da casa, para o que fai autoestop. Recolle unha enigmática señora cuxo nome descoñecerá ata o final da obra e que ten moito da personalidade da propia Moreno, tal e como afirman Fina Casal de Rei e Marilar Alexandre. O mozo, na longa viaxe cara a Madrid, reflexionará e recoñecerá a súa propia identidade grazas á muller, ao tempo que adquirirá unha nova perspectiva sobre os feitos que lle aconteceron e que ocasionaron a súa fuxida, como unha suposta traición sentimental ou a dificultade de vivir nunha familia na que a nai era alcohólica e o pai estaba embarcado. A lectura de Anagnórise é moi aconsellable. A novela encantoume porque os personaxes, mediante as súas palabras, desprenden humanidade, grazas ao cal elaboran unha especie de conexión co lector inconsciente pero forte. Mostra de excelencia desta obra é a súa inclusión na lista de honra de IBI en 1990. Foi traducida tamén a outras linguas como o valenciano, o castelán ou o vasco. Tamén me gustou porque é unha obra actual na que a autora era quen de vivir na pel dun adolescente, tal e como afirma a académica da RAG Marilar Alexandre. Pero é que ademais a obra zumega ilusión e optimismo cara á vida, actitude que se condensa nunha das citas máis célebres da obra: "As persoas estamos feitas para levar adiante os proxectos máis fermosos", e non lle faltaba razón.